Chámome Sergio. Bueno, nome completo Sergio Brandón Balsa. Vou dedicar este monólogo aos meus compañeros, xa que foron facer de toda a clase. Gustaríame que pasásedes un bo ratiño, xa que eu, hoxe, teño un desgusto de morte. Eu que pensei que o meu fillo era o rapaz máis listo de todo o colexio, de toda a bisbarra bergantiñá. Bueno, de Galicia non, que ainda hai pouco que li no xornal, que os galegos eran os máis listiños. Pero eu, a bo fe, estaba orgulloso de ser o pai dele. Pero figúrense vostedes que outro día tiveron algo no colexio, unha repartición de agasallos que llos deu non sei quen, que viña de logo de non sei onde. Eu xa cavilei todos para o meu xandriño. O acto foi moi importante, pois veo o señor alcalde, o señor inspector, que non sei moi ben quen é, pero sí, xa viña logo nos meus tempos e facía unhas preguntas para non sei que. O primeiro que chamaron foi ao meu xandre. Imos ver, xandre, quen descubriu América? Eu decateime que a pregunta era para coller. Isto é moi complicado, porque América está moi longe. Non si, pero sin pensarlo dúas veces, contestou Manoliño do Toxeiro, que hai pouco que veu de América, e de cousas que nos contou, cousas rarísimas que eu non coñecía. Eu berrei: non te aturrulles, rapaz, pensa ben o que dis, mira ben o que faz. Xandre, de súpeto, contestou: oh, si, bo, don Eleuterio, que ainda hai pouco que lle oín dicir a súa muller: si, descubriste agora América. Non seixas arrozado, home, non seixas arrozado. El miroume e dixo xa medio farto: Fernando Alonso. Eu, xa enrebuxado de todo, levanteime alporizado e berreguei: pero ti, pedazo de mazacunca, non che teño dito que quen descubriu América foron os tonechos. Moitas grazas por escoitarme, porque a veces un recoiro ten que desafogarse, ó.